pensaban siquiera en cuadras para guardar los animales, yo que sé. O pudieran ser viviendas, no se sabe. Pero llaman ya cortes. Por lo tanto, está el campo dos cortes do Mouro. E ali arriba, aquela especie de tino que se ve ali, é o forno das Cortes do Mouro. E é onde o cabista de cornos encontrou unha... un cocheiro que encheu de ouro, que se ofende o fieiro, que encontrou romins de ouro. E logo marchou-se para Cádiz, e levou o ouro daqui. Estuvo en Cádiz 3 ou 4 meses. En 3 ou 4 meses ven de volta para casa, que era o día para quedar de cornos, e viña o home, viña rico. Entón chamaron o cadista, porque viña o fixo puñer rico a Cádiz. Pero, según decía o conde de Fieiro, un home velho que viña de Fieiro, que a riqueza que levou de aquí, o forro do Moa, e ele levou de aquí, ven aquí, porque chegan a casa dele uns hombres que dicían que era de Noia, e preguntaron se lhe podía enseñar onde era o forno da Moa, e dixo-lhe que sí, e trouxe o forno da Moa. E ao chegar aqui, ele mandou-lhe trair un sacho para acabar, algo para acabar, non? E trouxe un sacho. E ao chegar aí, puxaron os homens, lendo un libro, e falando un co outro, e entonces que lhe deixaron ele ver, e o homem acabou aí, cava-lhe, mandou-o cavar en varios sitios. E ele cavou e tal, e non encontraron nada. Entón os homens marcharon, e cando marcharon, deronlle a él 5 pesos, que eran 5 pesos en plata, que serían daqueles pesos que había de Alfonso XII, Alfonso XIII, daqueles pesos que había en plata, non? E ele pareceu, claro, eran moitos cartas para aquel entonces, e dixo, pero por que me dan... Ele non quería nada. Pero deronlle que sí, que ele traballou, e foi enseñado tal, e dixo, entón, eu dixo, me dan tantos cartos, que naquele entonces aqueles cartos 5 pesos eran unha fortuna. Entón, ao día seguinte, os homens quedaron de volver, pero nunca máis supo deles. Pero ao día seguinte ven ele, e acabou ele a súa conta. E despois, cando marchou, e vendiu as ovellas que tiña, que era do que axudaba a vir, era da súa economía que tiña, e vendiu as ovellas. E a muller quedou e tiña que ir pedindo por aí, tiña 3 rapaciños pequeniños. E ele marchouse. E en 3 ou 4 meses en Cádiz puxouse rico, porque van para casa, e depois ao vir, encontrou os rapaciños ali na volta da Areira, e preguntou, e ela o vosso naio? E vai pedir. E ela adivinou, se ten que vir, que ten que traer de comer. Bueno, pois que veña, que desde hoxe non volverá a pedir máis. E evidentemente, ven a muller, e despois continuaba a facer de vida normal e tal, pero ele chamou os canteiros e puxos a facer a casa de cantería. E logo, algún vizinho por ali vendía alguma finca e ele comprava. E fui comprando fincas, comprando propriedades, e fixo-se rico, fixo-se labrador. E hoxe son labradores daquela herencia que ele buscou, que ele comprou. E claro, en 3 ou 4 meses poñerse rico en Cádiz, eso non se lle ocorre ninguén. Entón, xa o conde Fieiro, a riqueza levou daqui da Mova, do forro da Mova, que encontrou os plumins de ouro. E para poñerse rico en Cádiz, en ese tempo, claro que non parece posible, non? Xa falta que tocar unha primitiva, daquela non había. Si que a riqueza levou daqui. Pero aquí quedou máis riqueza, que vamos agora a ver aí un sitio, donde sí hay un tesoro, pasa que no se puede coger. Ah, pero a ver ahí.